O Monbus Obradoiro regresa á ACB logo dunha gran campaña. Os xogadores, equipo técnico e directiva do club foron recibidos pola Xunta para celebrar o seu ascenso. Hai 2 anos o baloncesto galego perdía a un representante na ACB. O Monbus Obradoiro descendía logo dunha campaña moi difícil e agora, logo de 2 anos na primeira FEB, os santiagueses veñen de firmar o seu regreso á máxima categoría do baloncesto nacional. O equipo, dirixido por Diego Epifanio, pechou a fase regular como campeón con 28 vitorias e 4 derrotas, certificando o seu regreso á ACB. Esta mañá o equipo foi recibido no Pazo de Raxoi polo presidente da Xunta, Alfonso Rueda, quen felicitou a todos os implicados neste ascenso. O que conseguisteis o venres no Sar, toda unha cidade vibrando, e moito máis que unha cidade, dentro, fora, creo que iso é algo moi grande. E, por lo tanto, eu quería, en nome de todos os galegos, agradecelo e poñelo en valor. E, se me permitides, por personificar, por suposto, bueno, en todos os xogadores, en todo o que fai que o equipo se mova, corpo técnico, todos os que traballan no clube día a día para que, bueno, pues, para que sexe esa gran masa social, por suposto o entrenador, pero creo que se alguén o merece especialmente é o presidente, o cal eu coñezo hai bastantes anos, e vos podo dicir que é un tipo bastante duro e rocoso, e non é sinxelo negociar con el, é tamén un gran empresario. Felicitación que estendeu a todo o club e mesmo a cidade polo camiño percorrido na súa volta á ACB. Que loitastes durante moito tempo, que pasastes tempos complicados e agora chega o tempo de disfrutar o traballado, de consolidar e de darnos moitísimas alegrías. O ano que ven é ano Xacobeo, o nome de Santiago vai estar no mundo máis que nunca, e se conseguimos que a través do obra estea máis todavía, pois entonces obxectivo conseguido. En baloncesto, en básquet tamén somos Galicia Calidade, espero que na temporada que ven os sesamos especialmente cunha presencia galega potentísima, e vos o venres xa o conseguisteis, recollisteis a copa e sodes un orgullo, e, polo tanto, moitísimas gracias, felices vacacións e a volver con moitas forzas para traballar. Noraboa.